Vamos a explicar aí a movida. Xurxo xa o sabe e eu xa o sei tamén, vale? Pero vamos a explicar a vostedes. Vai entrar aí, aquí a continuación, vai entrar o mellor bocadillo de España. Mellor bocadillo de España. Que é galego, non? Feito en Galicia. Mellor bocadillo de España. E vai entrar outro bocadillo que está feito polos nosos compañeiros, compañeiras... Compañeiros. Sí, compañeiros. Non se sabe que fan exactamente, bueno, compañeiros. Sí. E nós teremos que intentar saber cal é o mellor bocadillo de España. Entendo que non será complicado. Vámonos a ver agora. Que entren, por favor, os dos bocadillos. Lle moita gana, Ten moita gana de velos, Sí, e de probalos tamén. Tú dices que non será complicado. Home, a ver, o mellor bocadillo de España... Pero non deixa de ser un bocadillo, Está feito por Pero non deixa de ser un bocadillo. Non deixa de ser un bocadillo. O que non sei se os nosos compañeiros intentaron replicar ese ou facer outro distinto completamente. E a gracia desto é facelo e intentar cagala tendo o autor do mellor bocadillo de España diante. Un aplauso para él, por favor. Que che pasou? Cae o petaca. Caiche os pantalóns? Vámonos, no man. Os pantalóns, pantalón para arriba, hombre. Vale, no. Vese, ¿qué tal, Juan? ¿Cómo estás? Muy bien. Tío, ten forza, pero teu mamá me que se me reventas. A ver, espérate aí. Perdemos. Mellor bocadillo de España, Parece ser. Mételle un pouco de promoción ao local, ojo. Non lle metas moita que senón berrame. Mételle un pouco, un pouco. local, Espera, que che veñen aí. Pero, tirache todo. Tú trache, tirache. Mellor bocadillo de España. Sí. Cando vos deron o premio? Pois fai cosa de un mes aproximadamente. Vale. Trouxeche tú o teu, non? Entendo. Sí. E tú bicho outro. Sí. Non digas nada. Non. Non digas nada. Nós vamos ser sinceros, Home, claro. Xurxo. Home. Se o teu nos parece unha mierda, unha mierda. É Quer unha decir, merda. Pa gustos? Home, entendo que non, se é o mellor de España. Home, por Vale, algo será. e pito, gorgorito, cando poden que Non destapamos os dous, No, o primeiro un. Veña. Esta, veña. Vamos con esta. Este ten pinta de ser o mellor de España. Pode ser. Boa pinta ten, Sabes en que me vou basar eu moito, Xurxo? En que? No pan. No pan. No pan, no No pan. pan. Ves, no pan. E eu creo que, despois mo dirá Juan, pero se elegiron a un galego o mellor bocadillo de España, seguramente, en parte, foi por o pan. Tiño bo Porque eu andume por toda España, gracias a Dios, porque teño pisos alquilados en toda España, e nunca vin pan como o de aquí, non? Non hai pan. Mira que cando viaxo digo, non hai pan como que hai en Galicia. Tú non poñas caras, Juan, porque se pos caras, vamos Ti te non pillar. mira. A ver, Vale. Probámoslo, que? De que é? ten pementos, é como se supera o que levaba. A ver, Ten pemento... pemento, queixo... Este claramente, Sí. Por que? Non sei. Probamos. O pan ten unha pinta, O pan ten unha pinta brutal. E ten queixo de arzúa É pimento asado, e pimento asado. Xa. Buah. Nice. Está bo, Está buenísimo. Hai unha auga. É probar, nada máis. É probar. Eu agora mesmo, Ai, sí. se teño que dicilo, sin ver o outro, digo que este non é. Explícoche por qué. Porque eu creo que este fixeron os nosos compañeiros e cargáronlle moita metralla, metéronlle metralla, mételle aí, mételle lomo, mételle queixo, mételle pimenta asado, mételle pan deste que parece que ten cositas. Alpiste. Tú que dices? É un bocadillo jugoso, está moi bo, moi equilibrado. Pero que, está equilibrado. Se é equilibrado porque ten pan polos dous lados. Claro, ten pan polos dous lados, está moi equilibrado. Eu, sen mirar este, teño un 95% de que este é o mellor de España.
Eu estou aí, penso ao contrario que ti. Eu penso contrario? Eu penso que non é ese. Eu penso que, porque conozco a miña xente, Que claro, vai isto. diños de mamar a casi todos. E eles foron, vamos a meter moitas cousas para que parezca bon. E este vai ser máis sinxelo e este seguro que é o mellor de España. Robert, tío. No. ¿Sí o no? Puede ser un nuevo éxito de Roberto Vilar ou no? Bueno, eu teño dudas. Se parece de panceta, no? Este parece de chegar de festa. De que comes cando chegas de festa. Tamén. Juan, tú callao. Fua. Leva panceta. Esta panceta é boa, Pesa, o bocadillo pesa, Pepito de ternera. Un pepito. O pan é cativo de todo, Home, mira, este pan leva alpiste. O pan é mellor mollalo na auga, Ten salsa barbacoa? O meu? Ten cuidado que está o tipo detrás de ti. Ten... Este sí que ten queixo de San Simón. O outro non. Ese penso que é queixo de tetilla. San Simón é titilla. Bueno, Non, este é afumado. E ten como un bisté enteiro. Uah. Pero o outro que carne é lomo, non? Lombo. É lombo de Este debe coche, ser non? lomo... Que fai boa gracia. Sei que te ríes, mona. Porque... Mas despois contacho. Cando desveremos o... É que non sei cal é. Bueno, non sei que é este seguro. O público pensa que este é o mellor de España. No! No. Teño que probar outra vez a ver que Fixo tal. moita gracia porque houve un ali no público que fixo. Buah, este é supremo, Oh. O pemento está boísimo. Pero que pasou? É que fai gracia. Pero non podo dicir. Oh, Estou contigo. está comigo. Home, Este bocadillo, o sabor, a ver se a vamos cagar, pero dame igual, O sabor do pemento, pero non será pemento de bote. pode ser de bote, verdad? Entón igual é... Sí. Está boísimo. Pero que o queixo é crema, Oh. Non será mellor dicir tú un e o outro. 50-50. polo menos- Claro, claro. Tú a que porcentaje dis que é ese? A que porcentaxe? Este un 100%, este un 0. Vale. Pero si queres eu digo ese, No, sacrifícame. vou contigo. Vas comigo? Vamos a xogar. Este. Juan, No! Non, dixo que non. Xa estamos dudando. unha persona de público de repente dixo no, No. sin que nadie lle preguntara, Sí. Había que metelo para que probaba o que dixo. Porque tamén o tipo que decir Juan, el tampouco sabe se estamos vacilando. Pero vai ser o del vai ser o segundo, E é unha mierda, É unha merda. Sí. É como... No, a cousa é dramática, Como lle dicimos que o bocadillo está malísimo? Malísimo, Dio, o outro está bo, pero Pero o de público porque dixo no. non sei, vino moi convencido. É que botella así e tal, non sei quen foi. Juan está jodido ahora mismo. Nin mira para nós. Juan. Vamos a decir outro. Outro. Venga, sí.
Non vale para nada o outro, Non, claro. Ou mantémonos, No, si vas con esto, vas con esto. É que Este está difícil, buenísimo. É que teño que probalo outra vez, a ver que tal está. Pero ahora, pero que vas probar con outra boca. Está unha mierda. Non, non. Este o pan está seco. Está seco. Non está, venga. Este. Ese. Juan, para Xurxa, para min, este é o mellor bocadillo que tomamos na nosa vida, seguramente. Buah, está boísimo. E é o bocadillo, o mellor bocadillo de España. Sí ou non? Non. Juan, Hostia. Dime. Peco, outro pan está seco. Home, leva 7 horas feito, Se xo fixera no momento, cambiaría o conto. Que te estamos vacilando, Juan, que no. Pode estar máis bon, No, hombre, no. Pode ser, pode ser, home. Hombre, no. Vas comparar, Juan, este é unha mierda, hombre. Estábamos no cachondeo, Este é un bocadillo, o pan é precioso. Como está rematado, equilibrado, pan polos dous lados. Isto é espectacular. Leva... Que leva? Que leva? Que leva? Leva unha terneira de primeira calidad. Sí, no, pero eso filete. xa se ve. Unha ceboliña caramelizada, cebola caramelizada, que aí ven o sabor a lo mellor de creer que estaba con unha salsa barbacoa. Sí. Queso San Simón, San Simón moi bueno. moi bueno. Que moi acertado o bocadillo. E bacon. E bacon, aparte de panceta. Sí. Bueno, nosotros le llamamos bacon. La panceta es otro E o pan dali O pan, claro, pan galego sempre. da panadería. De Galicia. Tú por que te rías antes? Home, ¿de dónde vai ser? O pan, ¿de dónde vai ser? Por que te ríes? Porque miraba de reollo e cando lle preguntaba as cousas ela afirmaba. Entón desconfiei. Os engañei, non? Engañarnos todos, un pouco. Donde podemos tomar este bocadillo maravilloso? Na Coruña, na Avenida Gran Canaria, número 26. E a ver se vemos ao Deportivo en primeira, non? Este fin de semana, non? Hombre, Aí estamos, venga, un aplauso para Juan. Leva todo isto. Leva.